O noso objetivo en 4 anos nesta legislatura, xa levamos 2, hai máis de 3.000 vivendas, é duplicar o parque público de vivendas feito pola Xunta, pasar de 4.000 a 8.000. E, con 2 anos máis, facer 25.000 vivendas en colaboración público-privada, 20.000 delas con algún tipo de protección social. E unha parte importante, porque non, pode ser feita en madeira. Estamos innovando técnicas industrializadas, construción en madeira. Nós mesmos temos marcado un porcentaxe na promoción pública que, xa o digo aquí, xa o sabedes, non é sinxelo de acadar, porque hai que vencer moitas sinerxias que veñen de hai moito tempo. Que este é o camiño, innovar, avanzar, ir descubrindo novas cousas tamén en colaboración entre as universidades, a industria, esa transferencia de coñecemento do que se descubre, do que se asenta para despois teñer unha aplicación práctica. Creo que ese é o camiño, e a SER aí ten un papel fundamental, e avanzar en innovación e investigación forestal para o que debe ser un I+D máis I útil, mellora, conservación, cuidado das especies, aposta pola industrialización, todas as plagas que están ahora mesmo presentes, que tanto están afectando, creo que teñen no I+D un camiño de saída, un camiño de futuro fundamental, e que o CIF Lourizán e o CIS Madeira estén traballando xuntos por primeira vez, creo que unha magnífica nova, e no ano 2026, quería tamén anunciar aquí, imos constituir unha fundación de colaboración público-privada que sirva de apoio ao desenvolvemento dun novo modelo de investigación forestal en Galicia. Creo que este é o camiño, a Xunta de Galicia estar aí, pero aquí é fundamental o convencemento e a implicación tamén do sector privado, das empresas interesadas. Digo interese en sentido amplio. Creo que isto vaya ben, que isto funcione, vai no interese xeral da Administración, pero tamén do sector privado e, ao final, no interese de Galicia. Nos orzamentos do ano 2026 imos incluir unha partida moi importante para tratamento de actuacións sanitarias, 8 millóns de euros, que é máis do dobre que respecto ao ano 2025 e ten que ir en gran parte dedicado á investigación neste I+D.